micrófonos o espazo de tertulia, que hoxe temos aquí a mesa completiña, que pensaba eu que iba a quedar algún asiento baleiro, pero xa ocupamos. A ver, indo por partes. Está connosco Víctor Tato. Moi bo día, Víctor. Que tal? Está connosco Ana Domínguez, que tamén nos acompaña habitualmente. Bo día, Ana. Hola, bos días. Están hoxe connosco, decíamos, pois nos faltan aquí dous dos habituais, que son Manuel Peña e Chema Ferreiro, así que temos sustitutos. Roberto Rodríguez, que fai moito que non pasa por aquí, moi bo día. Hola, bo día a todos, como estades? E Roberto García, que tamén fai moito que non nos visita. Que tal, Roberto? Moi ben, a gusto de estar aquí. Non sei se o Chema e o Peña irían cara a playa ou... Temos fondo de banquillo, por o que vexo. Sí, A doble R, que facía tempo que non viñan. Sí, a verdade é que sí. Roberto ao cuadrado. Que é un lío, porque cando eu digo Roberto, claro, que Roberto, teño que decir tamén o apellido, isto era cando no cole, cando decían Carmen e éramos 5 na clase, pois aquí temos dous na clase, pero bueno, a clase é pequeniña. Ou por apellido, eu afortunadamente con estes apelidos que temos así... Pouco comuns, non? Alemás, sabes? Tatos, pois só había un. Eu conozco outro Tato. No, xo sei, non ten ningún tipo de vinculación comigo a Ninguna nivel familiar, que todo o mundo me di o mismo. Oye, este Tato, o da farmacia, que se pode dicir. No, pois eu conozco outro máis. Conoces outro máis? De Beariz, Terras de Doade. Bueno, pois o da farmacia sempre dices, tes vinculación? Non temos ningún tipo de vinculación. Bueno, pois o de Tato, chamándolle Tato xa sabemos. Ana, Carmen só temos unha e os dous Robertos pois xa imos dando paso. Bueno, pois temas sobre a mesa. Acabamos de ter o pleno. Ana especialmente estivo no pleno, eu seguino tamén en parte, os demais creo que non fixestes os deberes, non seguistes o pleno, que non sempre se pode, que estamos ca declaración da renda a tope. E Roberto tamén traballando e outro Roberto igual. Eu teño que pedirle ao jefe un bono para que me deixe escoitar o pleno. Escoitarei no en diferido hoxe a tarde, despois é cando veñen as ideas e as dúbidas, non? Pero eu vou facer así un repaso rapidiño. Tema estrela do pleno era pois luz verde a reforma da Praza de Abastos, a ese convenio do que xa falamos na tertulia pasada para reformala. Tres mocións que levaban os grupos da oposición, o BNG non, Sofía García, que concellera non a escrita, ainda non me acostumbrei, pois Sofía García levaba unha moción pedindo melloras en infraestructuras culturais da vila e un plan, unha planificación con orzamento para mellorar esas infraestructuras. Non contou co respaldo de PSOE e PP, que unha vez máis fixeron un repaso de todas as inversións feitas, ou igual que fixeron no pasado pleno co tema das instalacións deportivas. E logo iba unha moción de espazo común sobre o asilo do Carballiño, sobre, bueno, un tema que xa tamén é recurrente, que se faga un exercicio de transparencia para que o asilo volte ao seu obxectivo fundacional, que é atender os desfavorecidos. Tamén PP e PSOE están de acordo en como funciona a xestión actualmente. E despois un tema que levaba espazo común para que se fixese público o pacto de goberno entre Partido Popular e Partido Socialista e todos os puntos que asinaron no seu día. Así que, bueno, indo por partes, voume quedar con este último, veña, que é o que ten máis salseo, como di aquí Víctor. Se fixo un repaso por parte de Pepe Castro e Diego Fernández de algúns deses puntos do acordo. Pois que gracias ao acordo se desbloquearon grandes inversións, como o centro de saúde, que era un dos obxectivos, o parque empresarial, que era outro dos obxectivos, a Praza de Abastos e a súa reforma. Houve unha sorpresa na votación, non? E a sorpresa estuvo na votación, exacto. Voto en contra do Partido Socialista e o Partido Popular a facer público o pacto, aínda que hai que decir que leeron os puntos, pero non querían facelo público como tal, é decir, pois... Leeron todos os puntos. Bueno, claro, non o vimos. Pero, Carmen, ahora escoitei che mal, ou cando empezaches a falar do pacto, dixeches o pacto público que fixeron entre... Facer público o pacto de PSOE. Porque iba a decir eu, o pacto público non sabemos nada. No, espazo común quería facer público o pacto. Vale. Pepe Castro e Diego Fernández leron puntos do pacto. Puntos pois que os fixeron chegar a ese acordo, como pois eso, levar a cabo grandes proxectos, centro de saúde, fixeron un repaso dos proxectos posibles grazas ao acordo. Pero a hora de votar, PP e PSOE votaron en contra de facelo público, pero que o conte Millorana, que estaba ali, houve aí unha pequena confusión porque hubo 3 concelleiros do PSOE que non levantaron a man. Efectivamente, cuando pidieron el voto se quedaron 3 concejales del PSOE con la mano bajada.
Pachi Vázquez pidió por favor que se volviera a hacer la votación y que alzaran la mano. Se alzó la mano, uno de ellos quedó... Pues, Pero di los nombres. Ah, bueno, Rosa, Silvia y Alberto quedaron con la mano bajada en la primera votación que se estaba haciendo. Pachi pidió que por favor se volviera a recontar, porque recontaron que estaban todos en contra. O sea, cuando se leyó, Sí, todos en contra. Contaron No. que estaban todos en contra. Entonces dijo Pachi, no, Pachi dixo, a mí non me dan as contas, que aquí hubo algún que non levantou ben Sí, a man. Vamos a entonces, repetir, por favor. se A repite. secretaria accedeu a repetir. Rosa alza la mano, Silvia pues se ve que un poco obligada y Alberto quedó con la mano bajada. Alguien le dijo algo y dijo, voy a votar en contra, pero lo hago forzado. O sea que estaba en contra de él, votar a favor, Por disciplina, en contra por disciplina de voto, non? Efectivamente. De partido, máis ben. Partido. Entonces, de grupo yo creo que ahí Levantou a man, pero deixou claro no pleno Alberto Otero que o facía, pero forzado. Foron as súas palabras textuais. forzado fue la Forzado. palabra. No, foi o que dixo. Sí, él lo Foi dijo. o que saiu da lo- súa boca. Dixo, efectivamente. voto en contra, pero forzado. Efectivamente. Podemos estar de acordo en que non é forzado, porque pode romper a disciplina. Igual non é máis axeitada forzada, pero bueno, eso que dis tú. Bueno, entendo para non romper a disciplina. No, entendo que é forzado de grupo. pola disciplina de grupo, sí, de exacto. grupo. Bueno, aparte que siempre hemos dicho que se ve y se nota que hay una diferencia entre PP, PSOE y esa rivalidad que han tenido, y hoy quedó bastante clara de esa rivalidad, ¿no? Cuando no e ademais levantan de la que mano... estes tres concelleiros, bueno, Rosa xa en algunha ocasión non votou a favor de algún acordo, pero optou por Efectivamente. non levantar a mão ou por decir que non estaba de acordo, e curiosamente, pois Alberto e Silvia foron dous concelleiros do Partido Socialista que cando se estaba falando de si se traspasaba a alcaldía ao PP ou non, eles abertamente dixeron que non estaban de acordo en darlle a alcaldía ao PP. Entonces, bueno, quero decir que non sorprende tanto, digamos, non, o que se fixo Alberto. Que opinades? A ver, eu creo que está casi todo claro, non? Vese as disputas que deben ter internas por todo o que está acontecendo pois de cara ás vindeiras eleccións o ano que ven, pois pode ser que estén xogándose ou baraxándose varios nomes, fáganse grupos, entonces é onde se ve a división. E a outra parte, pois, de que si eles firmaron ou non firmaron ou se engañaron ou non acerca do pacto, pois terían un problema co seu partido, non? Neste caso. Eso en canto ao PSOE. En canto ao PP, pois, a ver, máis do mismo. Eles chegaron para mellorar as cousas, supuestamente o pacto fíxose para mellorar polo ben do Carballiño, que xa é un eslogan que non sei cantas veces se leva dito, pero que non se leva plasmado, no que se ve nas rúas, no sentir da xente, no que se fala por aí, non estamos falando dunha tertulia, pero falase en bares, falase en Espiñedo, falase nos parques infantís, en todos lados. Entonces, pois déronse tamén unha serie de situacións, non, que propiciaron que ahora mismo haxa un alcalde en funcións que probablemente o millor non estaría, xa houbera estoupado unha bomba, porque o millor non estaría nin en funcións, nin estaría como alcalde. Sí, si te refieres si se chega a ter que votar. Exactamente. Roberto? Bueno, eu sin ver o pleno aínda, non? Pois o que vexo é sobre Alberto, o que amosa é a súa realidade e non esconde nada, pero é que si neste pleno tamén fixose comentario, igual que en algúns medios de comunicación, xa, fixo unhas declaracións que non estaba moi a favor de ese pacto. Entonces, eu creo que é unha persona clara, Alberto é unha persoa clara, é unha persona que manifesta realmente a realidade de como se chegou a asinar ese pacto.
Polo resto, bueno, polo ben do Carballiño. Pouco se anuncia, vense que se fan cousas, moi poucas. Eu a verdade é que non había un plan de microasfaltado, por exemplo, eu porque o vexo xunto á igrexa da Veracruz, hai Está. un burato, volveuse a asfaltar, puxeronse planchas, volve a estar o burato tal cual. Bueno, Os- y en prácticamente en todas as rúas todos as lados. cousas Os como son. sumidoiros están atascados, ali tamén en Evaristo Bahamonde, en Conde Vallellano igual, hai sumidoiros que están completamente atascados. Bueno, poucas cousas se ven, que ao mellor están guardando todo para o último ano. Entonces, como xa se ten dito, o último ano non vamos dar nin camiñado polo Carballiño. O mellor tamén é un erro de repente poñerse a facer cousas cando che queda un ano, non? Porque eso pode supoñer que algúns veciños, bueno, malestar por parte de algúns veciños e tal, as obras xa se sabe como son. Sí. Entonces o mellor tamén pode supoñer o caso contrario, pero bueno, nada, o do pacto facelo público, si dis que leron puntos e tal, habría que saber si leron realmente todos os puntos ou hai algúns puntos que non leron. Víctor, Bueno, lerían os máis relevantes. bueno, ou os que tamén. lles Non sei, interesou. o longo, é que claro, non sabemos a extensión do A extensión do pacto, igual é a Constitución Española ou o Estatuto de Autonomía, Tampouco creo que haxa así un punto aí que No, bueno, eran os puntos un pouco do proxecto en común, non, do que iban a facer. Claro, eso que digamos o máis importante, pois habrá cousas en digamos, da letra pequena que se suele decir, que se pon nos Bueno, ou igual non había letra nos contratos. pequena, igual eso Igual non despois había foi letra- sobre a marcha. Pois a mellor Efectivamente. si nada, pouco máis que engadir, que dixeron os meus compañeiros. Pero que che parece o que o de Alberto? Bueno, de Alberto creo que a súa disconformidade, a súa discrepancia, creo que xa amosou nunha entrevista que ti lle fixeras anteriormente. Hai que reconocerlle, se pode dicir, a súa valentía, que foi, inda que Silvia deixou amosar, deixou entrever algo, pero realmente o que foi máis claro ata o agora foi Alberto con respecto ao... El dixo que non lle iba a dar a alcaldía ao Partido Popular. Mostrouno claramente, non? Nese aspecto, polo menos, está un pouco reafirmando a súa opinión ao postura, respecto. Que pasa? efectivamente. E o que non quere, efectivamente, que igual que non haxa un conflito no grupo municipal, pues votaría neste caso como a favor, para que non haxa eso, para non romper a disciplina do voto. Independentemente de que, bueno, non quero retrotraerme a anteriores tertulias da miña opinión ao respecto, non? Sí. Eu son dos que sempre penso que ti tes un compromiso, telo que levar a cabo. Este firmado ou non, neste caso está asignado, Pero bueno, ainda máis Inri. Pero bueno, eu entendo despois, non hemos entrado tamén nesas disquisicións que xa fixemos. Por lo demais, pouco máis que engadir. Sí que No, simplemente, claro, que decía ditato de retrotraerse, ¿no? Logo tanto tempo sin vir, non? Que vos escoito. Sí que vos escoito. Si non é unha hora a outra, pero eu sempre escoito a tertulia, non? Pero é que vamos o de sempre, é dicir, se nos retrataremos tamén dixeron que se lle iba a dar a alcaldía ao PP directamente e non se lle digo, entón xa o pacto non está cumplíndose. Bueno, eso tamén se dixo hoxe no pleno e de feito, bueno, Pepe se defendeu dicindo que a súa ambición non era ser alcalde e que, bueno, que tuvo que... Bueno, o que dixo tamén o día que fixo a presentación, bueno, que con Fumega a rolda de prensa para decir que se quedaba o pacto como estaba, el xa dixo, non é unha decisión só dunha persona. Xa, bueno, pero se ti o pactas nun principio, é dicir, e el dixo tamén nunha entrevista que non tería ningún problema en pasarse á oposición, dixo aquí neste, creo que foi neste medio. Sí, foi aquí tamén. Porque outro medio non escoito. Bueno, é un de música. Entonces, dinse moitas cousas, na oposición fai moito frío. Pero quero decir, entonces na oposición, e despois é un grupo, aí está a clave. mellor hai opinións discordantes. A min dame a sensación que cando falou aquí e dixo que el quería ser, bueno, alcalde de facto, non alcalde en funcións, e que se cumplira o pacto, que estaban dispostos a irse á oposición, creo que falaba un pouco a título personal. E despois o día da comparecencia dixo que non era unha decisión dunha persoa sola. Entonces non entendo todos a mellor estaban dispostos a ir ao moi claro en algunhas cousas, ou algunha, sí, é dicir, igual que o dixo aquí, a veces en algún pleno tamén di as cousas moi claras. A rolda de prensa con Paco, eu creo que foi un paripé, todos sabemos, evidentemente. Pepe sabe perfectamente que non iba a ser alcalde porque os números non dan. Eses tres concelleiros non lle iban dar o voto ao Partido Popular para que ele fora alcalde. Sí, quedaba ir a oposición.
As dúas socios era. Por que falas de 3? Porque eran os tres discrepantes. eses tres, aparentemente, o único se pronunciou claramente foi Alberto, hai que recoñecelo. Exacto. Aparentemente, Silvia e Rosa tampouco lle iban dar a alcaldía, polo menos non dan os números para a maioría dos 9. Polo tanto, bueno, Por eso decidiron seguir así continuar. para Lo que seguir está- no a ver. goberno. A ver que pide Ana un momentiño a palabra, non sei se ten unha mensaxe. Sí, ou... no, solamente aumentar un poquito con la discusión que tenemos ahorita, bueno, con la charla que estamos teniendo. A mí me parece muy bien que ellos defiendan el pacto porque ellos firmaron el pacto y bueno, lo tendrán que defender delante de la ciudadanía y delante del Pleno. A mí lo que se me hizo un poco bajo, y esto lo digo a título personal, que Sofía hablara para decir que quería claridad en el pacto y que de cierta forma la atacaran por la decisión de haber dejado el BNG y por no haber entregado su acta. Yo creo que en un pleno como el de hoy, que estés defendiendo algo, simplemente pidiendo claridad por un pacto, que los ciudadanos queremos saber cómo se firmó ese pacto, bajo qué circunstancias se firmó ese pacto, ataques Pero a que una quena persona... A ver, vamos a contextualizar, Claro. A ver, Ana, porque sí, claro, mira, estaba... Sofía non se foi. No, No. conto vos. O tema foi que se falou de transfugismo tamén. Ademais, en este caso, se está propoñendo a nivel galego un pacto antitransfugismo e, bueno, se sacou este tema de que o que se había producido no Carballiño era un caso de transfugismo. Houbo resposta por parte do goberno municipal tipo... El que máis tránsfugas tiene es espazo común, esto dixo Diego, e houve un momento nese turno de Discusión. intervención no que dixo que, bueno, que Sofía, que era unha persona que se había cambiado de partido, pois como que non tiña, ou que había deixado un partido, pois como que non tiña, pois por decirlo de algún xeito, que non tiña nada que decir ao respecto, non? E entonces Ostras, ela bueno. pareceulle bastante mal, ademais Home. dixo que ela non deixara o partido, senón Sí, que no, que la habían prácticamente a sacado. votaran. Eso, É que votaron, vamos a ver, prácticamente. exactamente. E as actas a quen pertenecen? Pertenecen a persona, non? Non pertenecen ao partido. E despois, escoitar de unha persona que fai un pacto e non o fai público, encarar ou interpelar a Sofía sobre que se cambiou de partido ou facendo que transfugismo e demais, oye, eu creo que hai que ter a cara moi larga. Bueno, interpretacións Bueno, varias. tamén eu teño ido escoitar a Diego certas cousas, non, sobre todo no que nos compete, no que o mellor máis me compete a mí, non, que en Carballiño as infraestructuras deportivas están perfectas, hai donde practicar de todo. Oxe tamén dixo mismo sobre as infraestructuras culturais, respondendo a Sofía García, que Sofía insistía, como fixo no deporte, insistía hoxe no tema da cultura, que cando se fai repaso das inversións que levamos feitas, ela decía que todo é mantemento. Claro, bueno, que realmente que infraestructuras deportivas se levan facendo aquí nos últimos 30 anos. Desde o No, bueno, eso sí que é un tema recurrente, Tato, é verdade, é un tema recurrente que xa temos falado, pero que desde que se fixo como a última infraestructura foi o campo de fútbol da Uceira. Pero Como si te fixas, infraestructura. acordaste no pleno pasado, cando se falou desto, Pepe fixo un repaso de inversións en deporte, e eran instalacións de iluminación, pintado, calefactado... Esos son temas de mantenimiento. Exactamente. Non Pero son que, obras. di Roberto, pero obras en infraestructuras deportivas, obras para... Obras sí, ou proxectos, pero proxectos en firme, non de presentar un anteproxecto de un proxecto de un non. É dicir, un proxecto en firme de infraestructuras deportivas, un plan de infraestructuras deportivas non hai. E sigue sin habelo. A ver, lévanse, a ver. Entonces, pois bueno, pois levamos eso desde fai 30 anos ou máis que aquí non se fai nada polo deporte. Lévanse Entonces, presentado proyectos bastantes. Pero que son qué? Que son falacias. no, pero que O proxectos sea, se presentaron? pues por exemplo, Pues antes Eso non foi un proxecto, eso non foi sei se unha antes- memoria dun anteproxecto, son cousas distintas. Pero a ver, vamos a ver. Cando o señor Fumega, que de todos modos quero mandarlle un mensaje porque pois está atravesando problemas de saúde, non? Que todos sabemos. Que ojalá millore pronto. El saleu nos medios falando a bombo e platillo de un proxecto de un estadio
que iba a costar Sí, o que se bueno, refería que podemos, bueno, No, pero eso foi unha memoria, o que el anunciaba como un proxecto, ou que dixo que era un proxecto, ou o que se presentou foi a memoria de un anteproxecto, porque o vimos todos aquí. Non chegou a ser Non proxecto sei, siquera. eso foi Vale, unha pero- rueda de prensa vale. que se presentaron. Pero vale. Elia Entonces, Silvia en aquel perdona, momento, claro, pero eso é un perdona, proxecto, Roberto, pero refiro, voucho facer, entonces o millor non planteei ben o que quería decir. Entonces estaba facendo electoralismo. Pois como se fan sempre, Porque, como todo, porque como o sea, todos os estaba políticos facendo fan electoralismo porque se sabía que non se iba a facer eso. Como o que está facendo esta coalición de goberno que está na corporación, que están facendo electoralismo puro e duro desde que chegaron, porque non se leva concretado nada. O único que se leva feito é mantemento. Pero O sea, bueno, das mira. cousas e non de todas, porque se vamos a ver, eu antes viña camiñando e por aí cerca do bar Casablanca, pois estaban unhas voluntarias da Xunta limpiando os grafitis que hai nas paredes. Non hai ningunha brigada que debería estar facendo eso. A min, por exemplo, mándanme un mando que antes do 31 de maio pois hai que ter limpia ou desbrozadas as fincas, pero ti ves por aí e ves as beiras rúas e están podémoslo decir hoxe a 28 de maio e vamos a chegar o 1º de xulio e van a estar igual, senón pois facemos unha aposta. Pois mira, eu de todos os xeitos sí que hai unha cousa que sí que vexo que levou o seu, que sin ver o pleno, pero bueno, comentaches ti antes que algo se levou do tema da Plaza de Abastos. Sí. A Plaza de Abastos, igual me equivoco, pero sí que se presentou fai tempo. Non vou falar de datas porque non me acorda cando, pero sí que aí sí que se presentou un anteproxecto. Sí, temos unha materialización. Eu aí vexo que sí que en ese caso da Praza de Abastos sí que hai unha continuidade de algo que se presentou como un anteproxecto e vai dando os seus pasos, pero presentouse algo e continuouse. No, nas instalacións deportivas non se presentou E nada, nunca máis máis se supo que eso presentouse. A min foi unha maniobra porque anteriormente había salido Pachi Vázquez dicindo que se habían apoiado certas mocións para axudar para reformas de Espiñedo ou facer tal, e xusto ao cabo duns días salen presentando esa memoria dese anteproxecto. Hasta aí. Para min foi máis de, jolín, agora este está nos apurando, pois vamos a salir aquí, non, aos medios e decir algo. E ademais Eso foi aprobado, pero quedou as milloras do Espiñedo foron aprobadas. Pero anteproxecto, pero quedou no queixón. No, pero O sea, igual que o plan de... Quedou no queixón como un montón de cousas que quedan no É que o queixón que aí. decíamos na Praza de Abastos, ten razón Roberto, e de feito hoxe tamén o defendía José Castro, que decía, bueno, sempre se di que non facemos nada, pois mira, isto sí que é certo, que o tema da Praza de Abastos, ou alo menos o proxecto do que se falaba nun primeiro momento, pero bueno, tamén hai que decir que eso é prácticamente único, No, a non? ver, Claro, é o único, pero eso sí que refírome a algo que foi E é un dando investimento pasos importante. e que é un investimento importante, pero que todo é un investimento importante. E tú non podes decir, igual que a Praza de Abastos, pois levarán 2 anos ou 3 anos, o que sexa, para facer este tema, as instalacións deportivas ainda é peor. Porque é peor porque non hai nada. Entonces, se non hai nada, pero terás que empezar en algún momento a ver, por algo. Ainda que sea meter unhas máquinas, presentar algo en unha zona, coller unha zona e sí, decir, bueno, en principio, "Hai instalacións a ver, deportivas". algo se hai presentado, que sabes que hai, Sí, que tú habías sí, dito. nos terreos Pero- adyacentes a Espiñedo sí que hai un proxecto presentado. Afortunadamente mudaron o proxecto que tiñan inicialmente previsto e ora hai un novo proxecto que o alaban, bueno, pola miña parte, Pero quen pareceume- coñece ese proxecto, Tato, ti? O sea, exacto. É dicir, Sí, non hai bueno. nada público, No, bueno, ni de xa decir, se fará señores, público, bueno, pero entendo claro, que se fará pública, pues pero non sei, mira, nas un vi- tema como nos das- vindeiros meses, entendo, como das que me gracias. parece que é un primer paso pero a importante. xente necesita Pero, Pero, pero perdón. A ver, indo por partes. Se hai un proxecto, o certo é que xa hai algo, está Vale. ben, pero aínda así tampouco é suficiente para o que No, necesita non é Carballiño. suficiente. A ver, o que E logo, levamos máis de 30 anos sin ningunha infraestructura nova deportiva. Eso é evidente, están aí. É dicir, o medible non é opinable. Eso témolo claro Sí, todos. claro, por Sabemos que, ademais, bueno, Carballiño, históricamente, co tema de instalacións deportivas, para min, foi un desastre. Aparte que están diversificadas en mil sitios, ali a piscina nun lado, o campo de Uceira noutro, Pena Cobertoira noutro, Espiñedo noutro, sabes, xente. Igual había que ora parece con este, esperemos que o anuncien sí, que o anuncien ou salga a luz pública ou este proxecto que teñen que
nos terreos adyacentes a Espiñedo, que me parece un proxecto positivo. É Efectivamente. un primer paso. Claro, despois hai que buscar financiación, lóxicamente, pero polo menos empezar por algo. Que sí, que non se buscar fai todo en 2 claro, días, dos é días, dicir, Pero ese- Tato, eu quero che facer unha pregunta. Sí. Para eso hai que traballar, verdad? O que acabas de decir, para buscar a financiación, para ver as cousas, porque eu quero che facer unha pregunta. Se nos Doga sale que para la LIN en sí, infraestructuras 1 millón de euros, Sí, para o Anxo Carro non sei canto, luego Bueno. para Vila García 300.000 euros, o Carballiño Sí, 0 euros. Iso é Que certo. estamos facendo? Vamos No, a dar hasta- paso a unha chamada que temos un ointe que está pedindo paso, creo que un ointe que coñecedes todos. Que tal, bo día? Hola, bo día. Pero, Bos días. Tú non podes estar sin vir a tertulia, non, Peña? no, porque quero saludar ao Tato, que xa me extraña moito, Tato. Peñarol. Joder, Eu sei que vas dar unha primicia sobre o Arenteiro, ou que? No, a premisa do Arenteiro non che podo dar ducha despois xa máis tarde. A nivel privado, non? Pero isto pódese facer, é dicir, non aparece aquí ahora chama, no, así non. É un holograma. Joder, macho, é que non nos podemos librar del. Dentro de un momento aparecerá Chema e estamos dous na playa, Pero a ver, na playa de Canido aí. Disculpade os que saídos do banquillo. Que dixo? Perdón, Que perdón. dixo? Que estaba de menos a min, ahora deixade o falar. Bueno, déjame eu falar. na Se non relación podemos de amor falar. non me quero meter. A ver, Peña. A ver, se me deixa de falar, porque senón non me deixa falar nada. Ya, Home. en directo non podo meter baza. Home, tuvemos que tirar de banquillo para sustituirte e agora o banquillo está ofendido. Efectivamente, para un día que somos titulares se vestía aí a meter baza, home, por favor. Claro, bueno, Chema estará celebrando o ascenso do Depor todavía, entonces. Bueno, a ver, que querías Non, por- decir, Peña? Veña. A ver, non vos digo onde estou, porque senón colledes envidia. Xa, Que necesidade, ainda por riba. hai area e auga. No, hai outra cousa, sempre chamándoche fotos. No, o que quería dicir é que hoxe o pleno estuvo un pouquinho movido. Hoxe descubriron as caretas, creo eu. Porque na votación de que enseñaron o pato, ali está claro que o señor Pepe dixo claramente que firmaron os 11. Se firmaron os 11, creo que xa aí xa deixa un pouco descoberto o tema de Diego. Co Diego ahora está de acordo no pato, ya verá o que pode pasar No, con pero ele. Bueno, pero, ninguén dubidou diso de que estuvera firmado Claro, por os pero, seus. xa Pepe dixo sí, que pero ahora está claro que... Claro, pero iso non estaba en dúbida, ou sí? Claro, Claro, pero ahora quedou clarísimo, quedou aclarado. Que isto Ah, é bueno, tamén- vale. pero sempre estivo Claro, aclarado. está- Por que? No, bueno, pero ahora polo menos Bueno, a mí- dixo no... Sí, dime, Carmen. No, remata, Peña, perdona. Echamos que- para decir Espera, iso. espera, deixa que remate. despois Que, Vas con delay, si Peña, falade- vas con delay, que eso xa falamos fai media hora. Si Bueno, falades pero- vos, como ela ademais se escoita máis baixo, remata, sí. Bueno, e despois o tema de Alberto, que foi claramente moi claro, xa nas declaracións que fixera, e hoxe dixo ben claro, que Bueno. votaba forzado, que era unha Bueno. votación forzada, porque as súas compañeras que tiña ali ao lado pois susurraron algo ao lado, que non sei se vos fixastes no tema, e esas cousas. Depois xa quería quitar outro tema tamén do asilo, así xa para rematar, e depois xa seguir de vos. No tema cando dixo Diego, de becas. Quería saber eu que me explicara a mí que é eso de becas, porque o que eu sepa, as becas son para os estudiantes. No, Becar non, eu non sei o que falou en concreto, non Sí, sabe, é dicir, o que becas, quer dicir que, becas, é becados. dicir, mire, eso podo cho dicir, eu, o que está é A ver, dime, parte explícame tú das prazas están subvencionadas pola Xunta de Galicia. Pero serán subvencionadas. Sí, están subvencionadas, ou pasa que, serán- bueno, Viguar técnicamente Claro. chaman o tema de becas, Claro. pero están subvencionadas Claro, por pois unha partida para que a xente que non chega pues, a cuota establecida por, bueno, por estar ali como asilado ou Sí, asilada, por a súa- pois sí, sí, sí. subvencionanlle a Unha parte, parte, sí. parte que Unha parte, pero será a falta, subvencionada, a será parte que unha faltaría, axuda, será Sí, unha sí. axuda, será non unha beca, como dicir. Bueno. Despois eso das becas, que ven da parte da Xunta, non é Sí. do patrimonio dos hermanos Petro, logo. No, a ver, os É irmáns que- Preto teñen os fondos, ou tiñan, bueno, eu Claro. falo de fai anos, tiñan os fondos Ya, dunhos fai anos. provenientes dunhos alquileres que tiñan en Madrid, e, bueno, todo entraba, sí. digamos, na caixa común do asilo, e a partir de aí, Claro. pois, sufragábanse gastos de mantenimiento, pero que son as pensións, o que son exclusivamente as pensións, a Xunta de Galicia había unha partida específica onde Sí. subvencionaba a parte proporcional que os asilados, asiladas que non daban, Sí. pois, xente, Pero pois, que despois non os tiña hermanos posibilidades de Prieto, claro. acceder a pagar a cuota Sí, tipo, pero os digamos. hermanos Prieto deixaron un patrimonio para a xente necesitada do Sí, Carballiño, sí. sí ou non, Tato? Sí, pero Sí hoxe en ou día funciona como unha empresa Claro, privada a todos os pero- efectos. Sí, pero eso que é privado ou é público? Únicamente que Ou- teñen ou- que dar, teñen que dar das subvencións que realmente reciban teñen que xustificar
esa parte. O demais, o que é o funcionamento, é como se fora unha empresa privada a todos os efectos. Pero o que se pedía era claridade, como está o asilo, como está todo. Sí, o que me extraña é que ese Partido Popular, cando estaba na oposición, pois tiña unha postura, non sei, porque unha vez que estás no grupo de goberno, pois tes outra, eso é o que a mí me sorprende. Les decían que contas que son públicas. Onde son públicas? No, son públicas se refieres no patronato. O patronato da Xunta ti tes que a todos os anos a Xunta terlle que emitir os ingresos e gastos do asilo e teóricamente, bueno, pois son públicas, son partidas, digamos, xerais, globais. O que había que facer é partidas pois máis mirar as partidas especificamente unha a unha que será o que lle estará reclamando espazo común. O que facía o asilo as monxas das Hermanos Cristo, eso era para beneficio de todos ancianos que tiñan no camiño que tiñan poucos medios. Eso estaba clarísimo, sí ou non tanto. Sí, no, que estou de acordo, aparte cando no patronato, é dicir, os no seu momento... Déixame acabar. Sí, sabe, porque ademais terá que colgar, dime, di, Peña. Agora pasa que, se tú queres meter un teu pai ou tua nai ou tal no asilo, tú tes que levar 1.900, 2.000 euros para meter unha persona no asilo. Eso, xa me dirás tú que eso que beneficios son, é que axudas tes, sí ou non? Como en calquer residencia privada. É así. Privada, exacto, tal cual, é así. O que estás dicindo é verdade. Claro, e que se perde ese valor benéfico, non, que tiña antes, te refieres, Peña. Claro, que o benéfico que tiña, pois todos os ancianos que había na comarca do Carballiño tiñan esas axudas. E agora eso é como se fora unha residencia privada. Sí. Se tes cartos entrarás, se non tes cartos, pois quedaste... Sí, o tema é, a ver, no seu momento, sin máis Prieto, se deixaron ben claro que un dos representantes que tiñan que estar no padroado era o alcalde neste caso, aí se ve realmente que, inda que funcione como unha empresa privada, ten, digamos, ese componente público. E iso é o que realmente, desde o meu punto de vista, por parte dos gobernantes municipais, que tiñan que facer público as contas. E calquer tipo de documento que se lle requiera. Porque o alcalde, é dicir, se o alcalde está aí no padroado, non é a título particular, sino é como alcalde representante de todos os veciños e veciñas. Aí estou de acordo contigo. Hai pouco discusión máis. Peña, algo máis que engadir. Do Arenteiro se que aquí de unha primicia, patato. No, a mí non, a todos os antes. A ver, que se falades vos non escoitamos. A ver, Peña, di. Pois a situación está moi complicada, a situación está moi complicada, xa salen nas redes sociales que o Arenteiro que pode desaparecer. Unha pregunta, cando sería a data límite? A data límite, vou te dicir... A data límite para afrontar os pagos pendientes, me refiro aos xogadores. O 30 de junio. O 30 de junio teñen que estar as nóminas percibidas, se non, que pasa? Pois se non descendese administrativamente. Dúas categorías, sei que me dicen a mí. Os xogadores xa quedaron todos, a situación a día de hoxe... Peña, e unha... Peña, e unha, bueno, non discusión, sino que estábamos comentando aquí antes de iniciar o programa, aquí co tocayo con Roberto, que él decía que a deuda que hai do Arenteiro, que eso pasaría aos socios. Se non desaparece. No. Esa deuda non pasa aos socios, eso non. O que pode ser que esa deuda sea inasumible, e pode ser que xa non pase a desaparición do club. Pero unha cousa, é verdade que se deben desplazamientos, se deben pagos en hotéis e esas cousas? Home, eu a información que teño... Eu pregunto porque aí ten que firmar alguén, entonces o firmar alguén ten que se facer cargo deso, porque... Eu non podo afirmar ao 100%, pero sí que hai deudas, eu a min comunico... Porque unha empresa entra en concurso de acreedores cando non hai liquidez e demais, pero aquí non estamos hablando dunha empresa porque non é unha sociedade anónima, nin é... O sea, é unha sociedade deportiva, eso, se o club non fai frente aos pagos, pois, descenso administrativo, e se non se fai frente bueno, aos outros, pois, pode ser a desaparición do club. Pero, exacto, a última información é que se podería incluso chegar a desaparecer, o que se está... Como se pasou anteriormente. Como lle pasou a Udo en Orense. Bueno, Peña, eu vou dicir unha cousa. A próxima vez no programa de deportes fálame das alegrías dos deportistas deste pobo. E non me fales só das tristezas do Arenteiro, fai o favor. E non felicitaches aquí a Marcos Rodríguez por esa participación, ou si? Pola participación, sí, pero polo resultado... E o de Alex tamén, que Ales tamén fixo un sétimo en sub-23.
Tamén felicitei ao rapaz que está facendo unha gran tempada. Bueno, pero olvidaches este miércoles, que eu tamén te escoito. Bueno, despedimos a Peña, facemos unha pausa para a publicidade e seguimos. Bueno, Peña, sigue pescando troitas ali no río. Unha aperta, campeón. Un saúdo, querido.